As técnicas de igualdade reclaman certeza e estabilidade para o seu futuro profesional. Desde a implantación do ciclo superior de promoción de igualdade no ano 2017 até hoxe, non temos un amparo legislativo nin se recoñece debidamente a nosa figura como técnicas. Hoxe concentráronse en Pontevedra as portas do Centro Integrado de Formación Profesional da Xunqueira no que se imparte esta formación. As profesionais xa trasladaron a súa inquedanza á Secretaría Xeral de Igualdade e á Consellería de Presidencia, sen resposta. Non tivemos ningunha resposta, a Xunta de Galicia nos ten totalmente desamparadas, nos seguimos con traballos mínimos precarizados en que non hai ningunha lei donde se recolla pois as nosas funcións e os sitios onde poderíamos desenvolver o noso posto de traballo que, desgraciadamente, é moi necesario e todas as persoas o poden ver na sociedade patriarcal e machista na que vivimos. Reclaman á Xunta que cree oferta de emprego público para este perfil profesional e que se promocione tamén no eido privado. Cando traballamos como técnicas dentro de institucións públicas, realizamos a nosa labor nunha situación laboral precarizada baixo licitacións ou contratos subvencionados con poucos meses de traballo que non teñen continuidade no tempo. Ademais, exixen que o ensino deste ciclo superior se manteña presencial. Entendemos que o traballo con persoas non se debe estudar de xeito online. É parte fundamental traballar o desenvolvemento das habilidades sociais, entre outras, para realizar a mellor atención posible, polo que nos parece imprescindible que a formación sexa presencial. Que se elimine o requisito de contar cun grau universitario e outra das súas demandas. Aseguran que esta condición as exclúe de poder realizar traballos aos que poderían optar coa súa formación.